Hola a todos e a todas. Benvidos a esta charla confinada alrededor da temática do Entroido. Son tempos extraños, tempos difíciles e, sobre todo, tempos distantes. Por iso, dende a saga, quixemos aportar o noso gran area por ter algo de normalidade e, sobre todo, por manter a ilusión, non? Achegando contidos sobre as temáticas que nos apaixonan, que nos manteñen vivos e que nos manteñen emocionados. Hoxe vamos falar dun dos aspectos do Entroido que a min máis me interesan. O Entroido é un rito fascinante que pode ser abordado dende moitísimos puntos de vista. É un obxecto de estudo case infinito para a antropoloxía. Podes estudar dende un punto de vista máis actual da función que cumpre hoxe en día na nosa sociedade. Podes estudar nunha perspectiva máis tradicional, a través dos rexistros orais que temos, podemos nos retrotraer a como se celebraba o Entroido hai 60, 70 anos. Podemos analizar a súa estrutura, o simbolismo, a función. Como digo, podes abordar tanto dende moitas perspectivas, un estudio diacrónico, sincrónico e infinito. Os que me coñecedes a min e sabedes máis ou menos do meu traballo, das miñas investigacións, sabedes que eu, teño predilección pola busca das orixes e, sobre todo, pola procura dos significados orixinais das cousas, non? A nosa cultura é moi rica en manifestacións, ritos, crenzas, lendas, que indubidablemente fincan os seus pés nun sistema de crenzas anterior ao cristianismo. Co paso do tempo foronse adaptando aos novos contextos religiosos e ás novas formas de vida. Isto é así porque é a única forma de que sobrevivan. É imposible que algo chegue hasta os nosos días se non cumple ningunha función, nin ten ningún significado, nin ten nada que poda aportar algo á cultura actual. É imposible. Por exemplo, sería imposible que se mantivese un rito originario da prehistoria que estivese dedicado a invocar as deidades que propician a caza e que hoxe en día perdurarse sen ter ningunha función, sin adaptarse ao contexto actual, nin á religión actual, sería imposible. Poden perdurar as formas, poden perdurar certos elementos, pode perdurar o carácter sagrado, pero tense que adaptar ao actual para que este aquí, senón non formaría parte da nosa realidade. Pero, a min, como digo, o que me interesa son eses aspectos máis arcaicos do Entroido. Na conferencia que din o ano pasado, nestas xornadas de Entroido, e tamén na publicación que fixera o ano anterior no caderno de Entroido da saga, xa falara da miña hipótese de que a figura da vella fiandeira que aparece en tantas mascaradas de inverno por todo o contexto indoeuropeo sexa a mesma que se refire nas lendas e nos mitos que aparecen tamén por todo ese contexto e en Galicia moitísimo a figura da vella como unha das facetas da Moura, ou ese estudiar, e que sexan a mesma personaxe. Isto significaría que o Entroido, en orixe, foi a recreación actuada dun mito, que se trataba de, con personaxes vestidos, recrear esas divindades, eses espíritus, actuando ese mito. Entonces, a vella sería esa personaxe mítica recreada no Entroido, que polos datos que temos parece ser unha das personaxes máis importantes. Falaba, tanto na conferencia como no artigo, para poñervos un pouco en situación a partir de onde vou comezar a falar, un dos datos que máis utilicei a favor desa hipótese foi as Perchten. As Perchten é como chaman as mascaradas de inverno nunha zona centroeuropea, e sobre todo nas rexións alpinas. É o nome que se lle dá, como nos decimos Entroido, Perchten significa a tropa de Persta. Persta é a vella, para eles ten os mesmos atributos, as mesmas funcións, é idéntica, podemos asimilala totalmente á nosa vella, que parecía un dato moi relevante porque con eso están deixando bastante claro que para eles o Entroido é unha recreación do mito da vella. Se sae ela, que é unha das personaxes, fai soar as chocas dentro das casas para que lles den ofrendas, e sale a súa tropa, que normalmente está moi asociada tanto nas lendas como nos ritos a vella cunha tropa de defuntos. Os defuntos adoitan a acompañar. Entón, este é un dos datos máis significativos e cercanos, porque hai outros máis lenxanos,
que a favor da idea esa, ¿no? de que sexa un rito na que a propia divindade se manifesta, recibe ofrendas, e tamén non só recibe ofrendas, senón que ela pois, di o comportamento que vai ter con nós a través de accións premiadoras e castigadoras según pois, cal fora o noso comportamento. Vale. A partir daqui desta idea temos moitas máis cousas que analizar que nos levan, por unha parte, a visualizar ese carácter arcaico que parece ter o Entroido, no? Que, de cal foi a súa orixe. E, por outra parte, tamén vamos a falar do contexto temporal no que se realiza. No? Nos quedou vinculado hoxe en día, digamos que o calendario cristián o enmarcou nunhas datas daqui a aquí, cando conviña o calendario cristián antes da Cuaresma, despois do Nadal, pero os datos, as tradicións, parece que nos levan a un contexto da parte escura do ano en xeral, do inverno, moito máis longo que o que hoxe en día é para nós o Entroido. Por iso, a nivel global, se chaman mascaradas de inverno, porque parece que era un rito asociado realmente á parte escura do ano, por chamarlo de unha forma. Seguindo coa Perchen, que ten moito máis chicha para falar do arcaico que pode ser o Entroido, hai unha cousa superinteresante que vos vou poñer unha foto porque é máis visual. Vamos a ver, bueno, isto nada, é a portada do artigo no que comecei a falar do tema, por se queredes relelo e a partir de aí seguramente entenderédelo mellor, e a conferencia tamén que din sobre o tema tendela colgada no canal de YouTube da Sara. As Perchten, unha das súas manifestacións máis fascinantes para min é esta. Van ataviadas como unha velliña, pero en vez de cara ten o pico dunha ave. Despois leva uns atributos, leva tesoiras, porque fai certas funcións con elas, as que falaremos despois, tesoiras, fío e agulla para coser, leva a vasoira para barrer as casas que non están limpas e leva detrás un cesto no que meter os rapaces que se portan mal. Pero, bueno, primeiro vámonos centrar no aspecto do pico, que claramente, bueno, tanto o pico como o son que fan. Van camiñando polas casas e van emitindo un son que tamén recorda a unha ave. Entón, entre unha cousa e outra, claramente é unha personaxe antropozoomorfa, que é bastante fascinante, porque por unha parte coincide totalmente coa faceta da vella, pero por outra vemos que ten unha asimilación animal. E iso xa nos retrotrae a un contexto bastante arcaico. Hoxe en día non temos unha concepción das divindades, é moi raro, antropozoomorfas, pero eso remítenos a un contexto moi antigo. De feito, neste caso, temos máis datos que as personaxes do Entroido. Como decía, nas rexións alpinas teñen moi claro que eles están a representar a mesma personaxe da que falan nas lendas. Veis, nas lendas, sempre se fala desta personaxe como se tuvera un nariz de ferro, un nariz moi longo, hai varias referencias, un nariz de bronce, hai varias referencias a que non é un nariz normal, vale? Entonces, o que os estudosos chegaron á conclusión é que este nariz, esta imaxe, é dun manuscrito de 1486, na que se representa a esta divindade, Persta ou Hol, depende das zonas, chamase dunha maneira ou doutra, aquí Persta, que, como vedes, represéntase sempre con ese narizo normal. Entón, se xuntamos isto, os datos que nos proporcionan as lendas, que é o fascinante, xuntar as dúas cousas, e aí temos moitísimos máis datos. O que nos proporciona a lenda e o que nos proporciona o rito, chegouse á conclusión de que, efectivamente, unha das características desta divindade é a representación co pico de ave. Isto entronca coas deusas paxaro que estudou Marija Gimbutas. E ela, mira, esta imaxe para min é fascinante, é unha deusa da que ela fala no seu libro Diosas e dioses de la vieja Europa, unha figura que se remonta ao 6000 a.C., que
é unha muller, pero ao mesmo tempo, sobre todo, vémolo aquí, é un ave. Entón, pois, a verdad, isto xa nos entronca con que esa figura, Holo ou Persta, pode ser a reminiscencia dunha divindade moi antiga, porque Marica fala de que son moi típicas do Neolítico, pero ela xa ve as súas orixes no Paleolítico superior. Entonces, estamos a falar dun contexto moi arcaico, que o Entroido, se o retrotraemos tanto, vemos que as súas orixes son moi antigas. Pero hai outro aspecto, ainda tamén nesta relación que ten a deusa esta coas aves, que tamén nas lendas se fala de que ela, a entrada ao reino no que ela habita, son as pozas. Normalmente pozas infinitas, sen fondo, igual que os nosos pozos piagos, pois o mesmo. Ela accedes a súa casa por aí, vela vive aí, pero que ademais aí é onde van as almas dos defuntos tras morrer e onde están as almas dos nenos antes de nacer. Entón, ali é onde as cegoñas, que hoxe en día temos o mito da cegoña que ven de París, de non sei que, non sei canto, pero é unha tradición bastante máis antiga e bastante máis rural, que quero dicir, non era París. Por toda Europa e fora de Europa, repítese a idea de que as cegoñas recollen as almas dos nenos das pozas. Esta é unha felicitación de nacemento do século XIX, que se vos fixades, a caracterización da cegoña é moi, moi similar á da persa no Entroido. Incluso o cesto, aquí no Entroido úsano para levarse aos nenos que se portan mal, ameazalos con iso, supostamente ese é o relato tradicional. Aquí, para transportar as almas dos nenos aos fogares de quen, porque hai unha tradición que as mulleres que queren ter fillos deixanlle doces na fiestra a cegoña, ela sabe que queren ter un cativo e levalle a alma. Pero se vedes, xa vos digo, a min parece que a representación de ambas as dúas personaxes é prácticamente a mesma, o pano na cabeza, encorvado, o cesto detrás. As lendas tamén a vinculan, de feito que din é que esas cegollas traballan para Frau Hall, e entonces son as que se encargan de levar non sei que, pero xo que di as lendas, pero os investigadores chegan á conclusión de que as cegoñas o que son é o aspecto aviforme, o aspecto psicopompo como transportador de almas da divindade. Entonces, como decimos, isto remítenos a un contexto moi arcaico, que agora lle demos outra función que usemos para asustar os nenos con portarse mal ou tal, ou que, eso, cambiemos o contexto, digamos que veñen de París, tal, porque todo evoluciona, tense que adaptar ao mundo actual, pero se analizamos, isto retrotranos a un contexto moi antigo. Ademais que en moitas partes de Europa hai representacións no Entroido de personaxes, hai cegoñas xa directamente, pero personaxes con plumas, personaxes mitade ave, mitade ser humano. Sin máis, aquí en Galicia, personaxes con plumas, moitos. Personaxes, pois como os galos da mezquita, é un personaxe antropozoomorfo. Temos a parte da ave e a parte do ser humano. Entonces, isto, pois, estános a falar, eso, dunha idea das divindades nas que se mistura o animal co ser humano. E isto, pois, xa vos digo que era unha pauta na prehistoria, no Neolítico, no Paleolítico superior, que é unha dos datos a favor que ten a teoría de que o Entroido pode vir dun contexto tan antigo. Seguindo coas personaxes estas que nos sirven de fío conductor, Snabelpersten se chaman en concreto estas do pico de ave, como vos decía, levan agulla, fillo, tesoiras e vasoira. Vale, elas castigan a quen non ten a casa limpa durante o Entroido, e o que fan é cortar a barriga coas tesoiras, coller o lixo que non limparon, meterlo dentro e volver a coser a barriga. Este comportamento de premiar e castigar
na época invernal. E relacionado co bandullo está moi extendido. A mesma personaxe, nunha zona do Tirol chamanlle Persten, e noutra zona xermánica chamanlle Hol, pero é a mesma personaxe, con dous nomes diferentes. Pois a Hol fai prácticamente o mismo, pero no Nadal, cos nenos que non comen o que hai que comer durante o Nadal. Cortanlle a barriga, énchenlle de lixo, cosa, o mesmo comportamento, pero en vez de no Entroido, no Nadal, en vez de coa casa, que porque a casa está sucia, porque os nenos non comeron as comidas tradicionais do Nadal. E como vemos, isto ten bastantes semellanzas coas nosa figura, por exemplo, do apalpador. A relación con tocar a barriga, se está chea, hai quen di que é un personaxe benéfico, supostamente, no? Que lle dá, se está a barriga vacía, dalle comida aos nenos, pero ten sentido que fora tamén unha figura que castigara. Que fai se non está a barriga chea? Se son nenos vos, deixalle comida, se non, vemos que estas personaxes o que fan é o de cortar a barriga, enchela e volver a cosela. Parte que no rito, na lenda do apalpador, ten unha parte actuada, no? Recolleronse testemunhos de que a xente fala de que había xente que se vestía de apalpador e iba polas casas como un personaxe de Entroido, que se vestían con máscaras, que se vestían con barbas, con roupas vellas, con mantas, con cinza. Eso é como Entroido, e iban polas casas, e según o comportamento actuaban de unha maneira ou outra. Eso é o mesmo que acontece no Entroido en outros lugares. É a mesma actitude no Nadal ou no Entroido. De feito, o Nadal en moitos lugares de Europa comeza a comezos de decembro. Comezos de decembro comezan a vestirse así. Tamén nesa época teñen ese carácter de premiar ou castigar, de darlle regalos aos nenos. Quero dicir que é un ciclo moi longo. E o mesmo comportamento tamén o vemos despois na Coresma. Xusto acaba a Entroido e empeza a Coresma. Temos en Calabria a figura da vella, se na Coresma se come o que non se debe, corta as gorxas da xente, é a mesma comportamento asociado tamén á comida, tal, a mesma figura, a da vella outra vez, pero nun ciclo moito máis longo, non só no Entroido. Vale, o que nós chamamos Entroido. Nesta liña, de feito, hai unha cousa que se recolleu fai pouco que me parece bastante significativa, que en Cantabria, os do colectivo Etnocan recolleron un rito que une todo isto do que estou falando. Por unha parte, temos, chamase a Viejanera, o rito, que na noite vella, normalmente a vella solo representaba un home vestido de vella. Un home vestido de vella vai polas casas para ver se os nenos comeron o que tiñan que comer esa noite, que eran, en este caso, nabos. Pero non é só se comeron nabos, se comeron o suficiente, que isto é un dato importante, se comeron os suficientes nabos ou non. Se non, amenazaos cun caldeiro cheo de sangue e un punzón ensanguentado, porque sería co que lles cortaría o ventre se este non estuvera suficientemente cheo para rechear o velo. O mismo, exactamente, que se fala no Tirol, o mismo que en Calabria, hai unha pauta. Nun sitio é na noite vella, noutro no Nadal, noutro na Coresma, noutro no Entroido, pero claramente é unha pauta. De feito, eles tamén falan da similitude, fixeron esta imaxe, falan da similitude que hai entre a Viejanera no rito este que falamos de Noite Vella e as mesmas personaxes que saen no Entroido que tamén, por certo, se dedican a perseguir os cativos. Entonces, eles mesmos ven esa similitude tanto temporalmente como o rito de inverno, como nas formas, como nas funcións que cumplen estas personaxes. Ademais, pasa unha cousa, eso, a importancia que dan todas a que case todas se basan en que os nenos teñan o bandullo suficientemente cheo. Isto sí que nos pode levar a un contexto moi arcaico, porque no inverno
é moi importante o aporte calórico aumentado que se precisa para sobrevivir. Quero dicir, no verán comese moito menos e fai falta menos cantidad de comida, pero para sobrevivir ao inverno nas condicións de frío e máis na antigüidade, non agora que temos calefaccións e todo moi sinxelo, senón que para sobrevivir ao inverno hai que comer moito máis que no verán, porque o corpo necesita estar xerando calor constantemente. Por moito que te tapes con pieles, que tal, o que ti queiras, que acendas un lume, pero o aporte calórico que se precisa é moito máis. Entonces, esa obsesión, sobre todo cos nenos, no? As figuras máis frágiles, por decirlo de alguma forma, coman o suficiente, esa obsesión porque o bandullo este suficientemente cheo, pódenos remitir a un contexto moi antigo. De feito, bueno, saliu fai pouco, bueno, ainda non saliu, está en fase de revisión o artigo, non? Están falando da posibilidade de que os primeiros seres humanos se puderan ter hibernado. Isto, para que cando os animais hibernan, xusto antes de entrar en hibernación, danse un festín increíble, precisamente porque necesitan moitísimo aporte calórico para sobrevivir durante todo ese tempo dormindo sin comer. De feito, eles o que atoparon neste estudo, analizando os osos, é que os que máis sufrían eran sobre todo os adolescentes, porque eles están en período de crecemento, xa non é só que o corpo necesite manterse, é que necesita manterse, necesita medrar. Entonces, o aporte calórico que se necesita anterior á hibernación é enorme. Xa non nos vamos a ir tan atrás, é simplemente unha suxerencia, pero está claro que no inverno se necesita un aporte calórico máis grande e que se é certo, como intentan demostrar neste estudo, que efectivamente o ser humano antigo hibernaba, pois o recordo de ese festín que había que darse, de importancia de ter o bandullo cheo, pois pode perdurar nos ritos e nas tradicións. Temos comprobado que perduran durante moito tempo estes comportamentos que deixaron de ter sentido fai moitísimo, pero que se lles reformulou, se lle dou novos sentidos e que poden remitirnos a tradicións moi antigas. Seguindo coas personaxes estas e a vinculación co Entroido, en esencia, por toda Europa, o que vemos é que son dúas personaxes as que levan aos nenos os regalos ou os castigan o tal. Unha, vemos aí na imaxe, é o home vai vestido como os personaxes do Entroido. Un látego, unha máscara, as barbas, pelicas, moitas veces, que iso co tempo transformouse nun abrigo de pelo, de terciopelo, como que leva ahora Papá Noel. Pero pelicas, chocas, moitas veces, idéntico aos personaxes do Entroido. E a súa contraparte femenina sole ser normalmente unha abella. Aquí, en Santa Lucía, sempre se representa como unha rapaza nova, pero na maioría das veces é unha abella. Entón, aí vemos a mesma parella que aparece no Entroido. No Entroido, a abella, o seu consorte, sempre é ese personaxe de pelicas, chocas, látego, cornos. Estamos falando da mesma parella divina, porque, bueno, en moitas mitoloxías se considera que hai unha parella divina, e estamos falando do mesmo, non? Se levan o mesmo tipo de roupa, comportanse da mesma maneira, visitan polas casas, faiselles ofrendas, e según o trato recibido, pois eles tamén corresponden. Entonces vemos que xa non é solo no Entroido. No Nadal temos as mesmas personaxes e encontrarémolas incluso máis atrás. Encontrarémolas a partir de defuntos, que curiosamente, a partir de defuntos tamén é cando saen os espíritus dos mortos, cando nos veñen a visitar, e a abella está moi vinculada nas lendas cos espíritus dos defuntos. Moitas veces díxenos que ela os vai guiando, ou que os siguen, ou que a súa tropa, a tropa dela, é unha tropa composta por mortos. E, curiosamente, os primeiros rexistros das saídas de mascaradas que temos son a partir de defuntos. Entón, parece, efectivamente, que nun contexto máis arcaico era un rito asociado á época oscura do ano. Esa época na que nos visitaban os defuntos, as noites son máis longas,
porque a noite sempre está asociada coa presencia dos espíritus, do sobrenatural, de todo relacionado con máis alá. Entón, canto máis longa é a noite, pois claro, máis tempo teñen para manifestarse eses personaxes ou esas divindades. Aquí xa teríamos que falar da cacería salvaxe. A cacería ou hoste salvaxe é un mito moi extendido en todo o contexto indoeuropeo, consiste nun exército fantasmal integrado por espíritus de mortos, demos, bruxas, que cruza as noites do inverno, especialmente están relacionados coas treboadas e o mal tempo. Normalmente, cando eles aparecen, pasa eso. A súa primeira aparición pois é polo tempo de defuntos. No? En Irlanda, en Escocia, dice que aparecen co Samhain. Entonces, eso, van precedidos un estrondo terrible, e sempre van con un anfitrión. A veces é un exército fantasmal e a veces son dous enfrontados e por iso causan ese estrondo. A cabeza, no contexto xermánico, vai a mesma personaxe que vamos falando todo o tempo, Hol ou Persta, que é a mesma que vai no entroido, a mesma que siguen os defuntos, a mesma que dá regalos no Nadal, pois é a mesma que preside a comitiva destes defuntos e espíritus que cruzan as noites de inverno. E, cando hai dúas, a comitiva contraria é o seu consorte. Este personaxe de Pelicas que estamos falando, pois cada un leva unha das dúas comitivas que están enfrontadas normalmente porque ambos persiguen a mesma presa. A presa nas lendas sole ser unha muller de pel blanca a que ambos os dous persiguen. A verdade é que en ninguna lenda queda moi claro como, nin por qué, nin cal é a función desa presa, só sabemos que remite eso a unha cacería salvaxe, que a presa pode ser ou un animal blanco ou unha muller blanca de pel, pero non se acaba de explicar por qué. Non? Falta ese dato nas lendas. Lisón Tolosana vinculou a hoste salvaxe indoeuropea coa nosa Santa Compaña. Como a Santa Compaña sería a cristianización de ese mitoloxema indoeuropeo da caza salvaxe. Porque a verdade é que tanto nos seus tempos de aparición, nas circunstancias, como os sons que os preceden, os dous sirven como agoiros de morte. A Santa Compaña dache a cruz para que aportes, a hoste salvaxe dache a perna do animal ou o ser humano cazado e non te podes desfacer dela, é moi difícil, igual que a cruz, unha vez que a tes ou lle pasas a alguén ou ti non te podes desfacer dela, pois o mismo, son moi similares, non? Entonces, os estudosos, eso, como Lisón Tolosana, chegaron á conclusión de que a nosa Santa Compaña cristianiza ese mitoloxema que está presente por todo o contexto indoeuropeo. O que non se ten falado, e eu penso que tamén está relacionado coa cacería salvaxe, é a nosa lenda da caza da cerva blanca, non? A que, por exemplo, Carreal Barellos o colleu en Doiras, aínda que a min contaron unha versión similar, pero non exactamente igual, que todavía me parece máis fascinante, pero bueno, para non meternos en fonduras, máis ou menos a de Carreal Barellos de Doira coñece todo o mundo, que cazaron a cerva branca, que era unha muller, e ao cortarlle a perna cando se descubre que en realidade pois eso, non era unha presa, senón unha muller transformada en cerva branca. Entonces, esta lenda tamén está moi extendida por toda Europa e en moitos sitios vincúlase coa cacería salvaxe. Entonces, eu creo que esta nosa lenda tamén está relacionada. Por exemplo, en Lancashire, a hoste salvaxe que sale por defuntos, o que vai intentando cazar é unha muller que por un maleficio se transformou nunha cerva blanca, o mesmo. O mito da caza salvaxe relacionano con esa lenda da muller transformada en cerva blanca. De feito, Bouza Brei, que estudou a lenda nosa de Doiras, cree que o tema de cazar a cerva branca antigamente tuvo que estar moito máis extendido en Galicia, non? Agora témolo como unha reliquia que quedou aí en Doiras, pero el cree que estaba extendida por toda Galicia. Simplemente, ao ir desaparecendo a presencia do animal no ecosistema, o cervo antes era moito máis presente, foi sustituíndose nas lendas ese animal por outras cousas e xa non é ese mitema da caza da cerva blanca. De feito, pon o exemplo, en Vilariño de Conso, hai unha lenda moi semellante, pero ela é unha loba branca. Foise transformando, ao xa non ser un animal tan presente no ecosistema, pois foise perdendo, foise desligando, foi moi fácil transformalo na Santa Compaña,
pero el pensa que era un mito moito máis extendido. E Alonso del Real, que tamén estudou a lenda, para el, da caza da cerva blanca, para el esta lenda reitera ritos, mitos e relatos propios dunha mentalidade e sensibilidade dos antigos cazadores. O sea, que volvemos a retrotraernos a épocas moi arcaicas, non? Agora, pois, transformámoslo nunha cacería máis medieval, se se quere, non? Nas súas descripcións sempre é moi medieval, pero que seguramente tería a súa orixe en povos cazadores-recolectores. E que ten que ver isto co entroido? Moito. Houve investigadores como Otto Holfler ou Carlo Ginburg que estudaron a vinculación entre a caza salvaxe e as mascaradas. Tanto é así que eles pensan que as mascaradas de inverno é o rito actuado do mito da caza salvaxe, porque coinciden nas descripcións, nas cacerías salvaxe, dixe que van personaxes con pelicas, con cornos, con chocas, temos referencia a personaxes que van vestidos con pelicas e dos que colgan chocas á altura das cinturas e das caderas, que van vestidos que van tocados con cornos, está moi vinculado como van vestidas as personaxes do entroido, por iso o relacionan. De feito, unha das lendas é Gerno Cazador, que na propia lenda se nos di que vai con cornos de cervo, como aquí na imaxe podedes ver, ou coa cabeza é a dun cervo e os cornos e tal. Bueno, remítenos moitas descripcións, a verdad, o mesmo que atopamos as mascaradas, por iso estes autores o ven moi relacionado. De feito, temos incluso referencias tamén, non só con pelicas, senón a que van bruxas, mulleres, vestidas con pelicas de lobo, con cascas de bidueiro, que tamén atopamos no entroido, eses atributos vegetais. Bueno, eso, a verdade é que teño un aire de familia bastante grande as dúas descripcións. Hai un dato que, ademais, no século XVII, un pastor luterano que falaba da caza salvaxe, fala dun costume, o sea, un rito que se realizaba en Frankfurt, e di que ao caer a noite os mozos ían polas casas levando un carro enfeitado con vegetación e cantando e vaticinando como os vellos lles ensinaron. O pobo afirma que están recreando a hostia. Esa descripción dos mozos solteiros ao caer a noite levando un carro enfeitado podería ser un entroido tradicional galego perfectamente. Pero coa diferencia de que aí no século XVII en Frankfurt os vellos sabían que era o que estaban a facer estes rapaces. Non iban simplemente polas casas pedindo e cantando, iban representando a esa cacería salvaxe. Entonces, pois é un dato bastante a favor da hipótese destes investigadores. Se por riba lle añadimos a isto o dato que acabamos de falar de que está relacionado coa lenda da caza da cerva branca, vemos que todavía se redondea máis ese vínculo, porque temos mascaradas en Inglaterra, en Bulgaria, onde un dos actos do entroido é unha caza dun cervo. Vai un personaxe vestido de cervo, hai outros con pistolas, apuntando e tal, e ao final morre o animal. Recréase, de feito, é un dos feitos máis importantes do entroido, recrear esa caza do cervo. Entón, se unimos todo, parece que ese mito dunha antiga cacería relacionado cos defuntos, que os defuntos participan na cacería, relacionado coa creación do clima invernal. Ese clima invernal está provocado pola aparición deses seres e que coincidan en datas co tempo no que recreamos o entroido, parece que efectivamente estamos a recrear actuando ese mito no que aparecen esas personaxes, os defuntos, divindades. Vemos que a vella guía un dos exércitos, o seu consorte guía outro. Parece que aí temos un discurso mítico, antigo, seguramente, pois, como di Alonso del Real, remita a mentalidade de cazadores-recolectores, e que intentemos actuar recreando a esas divindades e o seu comportamento durante a época escura do ano. Vou vos ler un parágrafo
do libro de Los símbolos de la prehistoria de Raquel Lacalle, que di a referencia con isto que a mí me parece moi interesante, que ela establece que estas cacerías dos rituais de inverno están relacionadas, que é o que ela estuda, no? Coa arte rupestre, pero fálanos deste contexto, no? Di, en el arte rupestre levantino encontramos como temática frecuente ciervos e cápridos, en numerosos casos flechados ou víctimas de cacerías, como nos nosos petróglifos, con un sentido alegórico, heredero del significado original que adquirieron en los santuarios paleolíticos. La muerte o cacería del ciervo significa la muerte o declive solar en un sentido alegórico y posiblemente relacionado con un culto estacional y funerario, con un sentido heroizador. En la antigua Galia se originaban cacerías rituales del ciervo cuando el invierno terminaba y la naturaleza iniciaba su resurrección. Sabedes que estes datos vinculan coa idea de Alonso del Real das lendas de cazadores, de cacerías sobrenaturais invernais, coas mascaradas deste tempo e cos ritos paleolíticos nos que a cultura humana afunde as súas raíces. Para rematar coa idea de que da vinculación entre o entroido, o que nós chamamos hoxe entroido, que nos quedou como entroido, e todos estes ritos de inverno que afunden as súas raíces en un período moito máis arcaico da humanidade, pero que puderon comezar polo tempo de entroido, cando empezaba a oscuridade, témolas nas máscaras que salen polo Samaín, que estades vendo aí. Estas fotos son de 1932, do Samaín das Illas Hébridas. E vemos que os rapaces por defuntos iban vestidos exactamente igual que como parece un entroido dos anos 50 galego. De feito, nós temos recollido no século XVI, o obispo de Mondoñedo criticou que os rapaces foran polas casas pedindo polo tempo de defuntos. Non di que foran vestidos, pero tería moito sentido que eses petitorios polas casas e que el condena como un rito xentil, pois tamén foran vestidos así. Xa vos digo que as fotos, bueno, eu penso que falan por si solas. Ademais, o que si temos son datos en Galicia de os ritos que facemos agora de poñer a cabaza polo tempo de defuntos que se facían tamén no entroido, que se facían no Día dos Santos Inocentes, que recolleu o compañeiro Carlos Ares. Quero decir que ao irse perdendo o discurso que hai detrás destes ritos, o que facemos é compartimentalos. Isto pertence ao Día de Defuntos, isto facémolo Nadal, isto facémolo en todo, porque como non sabemos o que significa, pois entonces simplemente poñemos unhas datas, eso sí, vemos o paso das estacións, eso sigue sendo algo recoñecible, inda que non sepamos o que significa o rito en sí, o mito que hai detrás, pero vemos un paso no cambio das estacións, entón decimos, pois isto aquí, isto aquí, isto aquí. Pero, se entendéramos o que hai detrás, está todo moito máis vinculado. Non é, vale, pois a calabaza sacámola este día e xa non a poñemos máis. Eu recollín ainda este verán a veñiña que me decía que iso da calabaza non era só en defuntos. Se podían facer calquera noite de inverno. O de aparecerche alguén coa cabaza, coa sábana, coa vela dentro. Non estaba todo tan compartimentado como vemos agora, que ese día facemos isto e xa está e se acabou. Despois quero vos mencionar, se me dá tempo, creo que sí, un dato máis, xa o último, a favor de que o entroido efectivamente sexa a reminiscencia dun rito moito máis antigo, que é posible eso, que funda as súas raíces no Paleolítico superior, en tal caso no Neolítico seguro, pero na prehistoria. É o vínculo que hai entre o entroido e os ritos de iniciación. Moitos investigadores veno moi vinculado cos ritos de iniciación dos mozos cara á etapa adulta. Isto é así porque temos moitos personaxes no entroido que só poden ser representados por mozos solteiros. Ou os quintos, que eran ao alcanzar a maioría de idade a facer o servicio militar. Iso tamén é bastante significativo, porque marca un cambio no estatus que antes eras un rapaz e agora xa chegaste a esta idade e vas facer o servicio militar. Entón, isto parece que estamos a falar de que un personaxe que só pode ser actuado por ese determinado grupo de idade que está nese momento de cambio da súa vida é un rito de iniciación á vida adulta. Mais
se sabemos que en moitísimas sociedades, como é esta imaxe que vos poño dun rito de iniciación en Malawi, cando os rapaces pasan de ser nenos, empeza a considerarse adultos ou a entrar na adolescencia, tal, os ritos son precisamente a través de máscaras e a través de que os rapaces se vistan de espíritus, de divindades, é algo super recorrente no mundo. Entonces, todavía ten máis a favor da hipótese que defenden moitos investigadores de que o entroido en algún momento estuvo relacionado con rito de iniciación á vida adulta. De feito, nestas ceremonias aos rapaces moitas veces contaselles o segredo. Que é o segredo? Hasta ese momento, cando os rapaces acuden a estas mascaradas, o que ven é divindades. Divindades, espíritus que visitan o noso mundo. Como os nenos cando van ás cabalgatas que pensan que están vendo os reis magos. E ese día díxelles, no, isto é un ser humano que está imitando a esas divindades, quítase a máscara e o rapaz. E a min recórdame moito que se faga eso ao que facemos os nenos, no? Cando consideramos que deixan de ser nenos, decimos, é verdad, que os reis magos non existen. Isto é moi parecido. É o mesmo comportamento de pasar a formar parte da vida adulta e dicir, vale, os espíritus están aí, pero nós o que estamos facendo é recrealos, isto non é real, vale? De feito, no desaparecido pobo Selkán ou Onas, tan similar, facían un entroido, totalmente un entroido. Os rapaces que se iniciaban, pois eso, levábanos a choza onde se vestían os homens, os rapaces asustados, era cando se lles decía que non. Pero realmente todo o rito demais é exactamente un entroido, a verdade é que é fascinante. Para rematar, antes de entrar xa nas conclusións, vou vos ler un parágrafo de Mircea Eliade que di sobre isto que mellor que a él non o di ninguén. Y fuere cual fuese el grado en el que han sido desacralizadas todas estas ceremonias, todavía pueden considerarse ritos. Incluyen ordalías, enseñanza especial y por encima de todo secretismo. Además de este grupo de supervivientes, debemos citar unas cuantas costumbres populares que probablemente deriven de escenarios iniciáticos precristianos, pero cuyo significado original se ha olvidado en el transcurso del tiempo, y que además de experimentar una fuerte presión eclesiástica para ser cristianizadas. Entre estas costumbres populares de características que recuerdan a los misterios, debemos nombrar en primer lugar las mascaradas y ceremonias que acompañan las festividades cristianas de invierno, que tienen lugar entre Navidad y Carnaval. Como vemos, Mircea Eliade partidario efectivamente de que estas mascaradas de inverno son o remanente dun rito iniciático precristiano cara a vida adulta. Entonces, pois sería un dato máis a favor da antigüedade que pode ter o entroido, como pode, pois eso, fundir as súas raíces na prehistoria. Pois nada, xa para rematar con todo o que falamos, a modo de pequenas conclusións, por unha parte, o contexto temporal, non? Que é moi probable que o noso entroido quedase aí, nesas datas encadradas que cuadraban ben co calendario cristián, pero que realmente fose un rito vencellado coa parte escura do ano, co inverno, coa falta de luz, que é sempre a que se vincula coa chegada dos espíritus dos defuntos, das divindades que nos visitan. Vemos como eso, as fotografías que podemos ver dos rapaces vestíndose por defuntos falan por si soas, porque poden pertencer perfectamente a un entroido de hai 50 anos do rural galego. Vemos que no Nadal se repiten as mesmas pautas, o sea, no Nadal esas personaxes que lle dan regalos aos nenos que van vestidas, igual que as do entroido, que os amenazan con os que non comeron o suficiente tal, e que eso mismo se di no entroido. Vemos que non son ritos deslavazados nin datas tan concretas, era un período moito máis longo. E a outra cousa que vos quixen transmitir é iso, os restos que se poden ver no entroido que se poden vincular cunha época moito máis arcaica, coa prehistoria e que probablemente que fundiría as súas raíces no Paleolítico Superior. O tema da caza, normalmente cando se repite o tema da caza,
remítenos a contextos moi antigos, xa digo, ainda que se medievalice como unha cacería máis medieval, nobiliaria, pero remite a un contexto moi antigo. A presencia de deusas aves, deusas paxaro, vale, das que xa fala Mari Callimbutas, as ve moi definitorias do Neolítico, pero con orixes no Paleolítico superior, que están vencelladas cos espíritus dos mortos e cos espíritus dos non nacidos, que isto nos fala do ciclo do eterno retorno, no? O mesmo lugar ao que van os mortos é o mesmo lugar do que salen os nenos. Tu estás falando de ideas de regeneración, de reencarnación, e que unha divindade antropozoomorfa, vinculada neste caso co aspecto aviforme, sexa que preside este ciclo do eterno retorno. O feito de que se vincule con rito iniciático, presentes en sociedades moi antigas, ou de que os rapaces que descubren os segredos sexan os que se visten desas divindades. Todo eso parecen remitirnos a un contexto antigo, ¿no? E avala a teoría dos que defendemos que o que hoxe chamamos entroido, que xe son mascaradas de inverno, poda ter as súas orixes nunha prehistoria e nun contexto da humanidade moi antigo, que fai o entroido fascinante e que a maneira que atopamos de irlo reactualizando, de irlle dando novas funcións, novos significados, para non desfacernos nunca del e chegar hasta aquí. É increíble que o ser humano teña feito eso. A ver, teno feito máis cousas, pero a min o rito do entroido pareceme de verdad fascinante a maneira que atopamos de reactualizalo para non deixalo nunca de lado e que chegar hasta aquí. E que non deixemos nunca. Vale? Que viva o entroido.